Bos días e benvidos a este Festival de Nadal 2014. O noso obxectivo é que o pasedes ben e que vos guste todo o que temos preparado. Non teñades en conta os fallos que poida haber e animádevos a cantar, a bailar e a aproveitar este día para armar unha boa xornada. Para que vayades collendo o ritmo da festa cantando un pouco, un grupo de alumnos da ESO ofrécenos un karaoke en inglés e tamén en francés. Esperemos que o disfrutedes.